Pois o Bloque Nacionalista Galego, como é obvio, está en esta manifestación de ensinantes, dende logo apoyando unha xusta reivindicación, en calquer caso opoñéndonos radicalmente á política do Partido Popular, unha política que ademais a practica impoñendo, desde logo, sin negociar absolutamente nada, impoñendo retallamento tras retallamento, en este caso afecta o ensino público, e dende logo, pois, facendo verdade o que nós vimos dicindo. Frente a esa política de retallamento quedan dúas vías que temos que utilizar, unha é a movilización, outra é o voto. Como en este momento non hai eleccións, nos queda desde logo a vía da movilización e nós creemos que esas medidas hai que darlle marcha para atrás, sí ou sí. Desde a CIGA temos que dicir que non vamos a consentir esta agresión nova do conselleiro. No seu día foi a cruzada contra o galego, hoxe é a cruzada contra o ensino público e que, polo tanto, nos terá en fronte. Que seguramente o servicio, o único servicio que o conselleiro de Educación lle pode facer ao ensino público de Galiza é a súa dimisión, xa que estamos ante un conselleiro que ten como obxectivo liquidar o ensino público e agredir ao profesorado.